Moitas gracias, Fernando. Querémosche como se foras da familia. Exactamente, tal cual. Benvidos unha semana máis a Aprende Cultura con Mucha e Nucha. Hoxe imos dar unha clase importantísima, unha cousa que é necesaria, sobre todo para andar, cada vez que andas por aí, que vas a un acontecemento especial, non? Hoxe vemos a unhas clases de protocolo. Protocolo. Ben, como todo o mundo sabe, o protocolo, ti sabes o que é o protocolo, non? Por supuesto, eu verdadeiramente sei moi ben o que é o protocolo. O protocolo é unha persona que estudiou medicina e que normalmente ten a función de... Non é exactamente ixe o proctólogo. Non, eu falo do protocolo, que son un conxunto de normas e estandarizacións que hai que facer ante un acto social, non? Ajá, agora entendinte moito mellor xa, Sí. Vou explicar así con un pequeniño exemplo. Entendo máis ou menos polo sitio onde estamos é que a boa educación. Non poderíamos dicir... Non é exactamente a boa educación, sino son o conxunto de normas que tes que desenrolar cando estás nun acto social, non? Que non é o normal. Non é o normal, non? É dicir, estar nun acto social, quer dicir, non é o normal. Non, que non sexa a vida diaria. Vou explicar con un exemplo. É dicir, unha mesa, así. Pois está así todo colocado porque hai unhas normas feitas, escritas para eso. Depois, por exemplo, tamén hai protocolo. Por exemplo, imagínate que te invitan a un sitio especial, como pode ser, por exemplo, vamos a ser imaginativas. Imagínate que te convidan a ir a unha comida, a unha cena vale, a Zarzuela, por exemplo, non? Bueno, pareceme moi ben o Palacio da Zarzuela. Eu, por exemplo, podría cantarlles: onde vas con mantón de Manila, onde vas con vestido chinés. Non. Ti non podes coller e chegar a Zarzuela e poñerte a cantar. Pero se é o Palacio da Zarzuela será para que cantemos. No, a ver, digo que estabas cantando a Zarzuela, pero o Palacio da Zarzuela é o lugar, o palacio onde viven o rei de España. O rei de España, que ahora podemos cantar o himno. Bueno, pues non cantaría de Franco. Non estaría ben. Non estaría ben que ti entrases polo sitio, polo Palacio da Zarzuela, porque non é propio nin cantar. Pero pode cantar, pero sigo siendo el rey. Ti non podes chegar ali, veña, así... Non podo cantar, o que? Non podes cantar, iso non estaría ben, iso xa non sería protocolo, sería de mala educación. E da cara que temos que fazer? Tío, que tens que chegar ali e dicirlle gracias por convidarme, e entonces terías que darlle así a man e saludalo, pero entonces chegaríamos á mesa que teñen colocados ali na... E xa teñen colocado así con a disposición. Eles teñen que ter unha mesa grande que son o lote deles, Sí, supoño que sí. Non son tantos como a Conexa, pero pouco lle falta, Aí chega o primeiro momento xa de protocolo que tens que saber, que é en onde te sentas na mesa. Entonces ti chegarías á mesa, que imagínate que é a mesa que teñen os reis ali no Palacio da Zarzuela, e diste, onde te sentas, Mucha? Onde te sentas? Pois donde haxa un pouco de hueco, non sei. Hai que sentarse na mesa aquí mismo donde a sopera, por exemplo. Como te vas sentar na mesa, por favor? Pensei que dicías... Non, tens que sentarte nunha cadeira. Nunha cadeira. Prefiero sobre a dereita que a esquerda. Debes ir de ir a andar ali ao paseo marítimo, que a teño media jodida. Non, nunha cadeira, nunha silla. A silla que... non, esta na silla. Exactamente. Sí, na silla. Esta é unha silla que se chama cadeira. Estamos nun programa cultural, por favor, chamarlle polo nombre as cousas, vale? É dicir, pois terías que sentarte... Eu sentaríame nunha silla. Nunha cadeira, terías que sentarte. Por exemplo, sabes onde non me sentaría? Non, pero tens que elixir con moito cuidado. Por iso, porque eu, por exemplo, nunca me sentaría ao lado de Leticia e de Filipe. Nunca en la vida. Bueno, muy bien, eso está muy bien, claro que sí. ¿Por qué no te puedes sentar al lado dos príncipes? Porque ela non come unha mierda. Eu creo que el lle deixa comer pouco, e seguramente donde coman eles van poñer pouca comida. Aí non me siento, pero... No, é unha cuestión de estatus. É unha cuestión de estatus. É unha cuestión de eso. Ti... En caso de que foran poucos, que fora a familia máis achegada, nos convidaran a ir ali, ti poderías sentarte ao lado, por exemplo, dunha infanta.
De que infanta, da de naranxa ou da de limón? A Madeleine ou de Cristina, que xa lo ten dúas. Si non, pois non sei o que escoller, non sei que será mellor unha Poderías cousa. sentar ao lado dun del. No, eu de, por exemplo, de Elena non me apetecería sentarme. Por que, muller, se te Porque invita a ser seguro moi que se ven con simpática? Froilán xa me pegaría patadas o neno. Ou ela, porque ela agora está obsesionada, só fala do home e dos cabalos. Tú que sabes, muller? E agora sei que cambiou o home por montar a cabalo. Bueno, pode ser. Con a outra princesa e a outra, Cristina. Cristina, tampouco me apetece moito sentarme ahora mismo, nin con Orzanzarín. Bueno, hecho tampouco. Se ven co home, sabes, tens que ter cuidado ca carteira, que non xa leve. Bueno, Entonces, poderías te sentar ao lado deles, pero... eu preferiría sentarme ao lado da reiña. No, por favor. Sí, Ao lado porque- No. Ao lado da reiña non podes sentarte. O protocolo xa non che permitiría sentarte O ao lado da protocolo reiña. dame igual, pero eu sentaríame ao lado da reiña porque a reiña non che fala nada. A reiña leva 30 anos aquí e non sabe dicir unha palabra en español. Bueno, muller... Entonces sentaste ali moito millor. Bueno, muller, tamén pode ser. Tamén o día que empeza a falar, cuidado, e conte todo. Muller. Bueno, pois Donde eso. sí que non me gustaría ao lado do rei. Home, sí, Ao lado do porque... rei non podes sentarte. Eso xa te digo que non podes. Eso sí que xa non te permitiría o protocolo sentarte ao lado do rei. O protocolo nin seguro que viño para mí non queda. Muller, eso... Hasta ya ahora quito ya o médico e viño, Eso pero... no, bueno, pode ser, Sí, pero... e por outra cousa que ten un vicio así nas mesas corridas que non me gusta nada, Que estás dicindo? Ai, no, vinlle unha vez nunha festa que fixeron alá cando van por aí de festa todos. Sí. Que había un que lle dicía, pásame o pan, e dicía, que te calles, que te calles. Pero non era eso, muller. Tanto Pero ten. non a comida, Tanto ten. está en YouTube. Bueno, a ti quedache claro entón en donde terías que sentar, donde terías que comer, A mí si se me invitan a Muy bien. Zarzuela a comer, teño moi claro onde me sentaría. ¿Dónde terías que sentar? No mesón El Gallego, que hai enfrente fan un pulpo con gachelos que nin Dios, eu iría para ali directa, para ali para o pulpo. Sabes onde fomos comer? Sí, en donde dan rabas así por 5 euros. Donde dan rabas de Aí, toro. verdad. Sí, señora, donde dan calamares tamén. Ali, enfrente, se ides a Zarzuela, cómese moito millón enfrente e non hai tanto tiquermique. Bueno, tentarei para a semana que ven explicaros un pouco máis de protocolo e nada, ata a semana que ven e ahora quedades aí con un espacio musical, pero... Espacio musical, chulo, para que bonito, acabe bonito. esto aquí fuerte, arriba. Todo en el aire. ¡Vamos! Ya.